stool in a chair. She was looking down with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see, so much wrong with taking the back streets. You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars make love alone. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that's live is only shooting stars. Somebody wants as good as spare some change for gas. I need to get myself away from this place. I said, yeah, what a concept. I could use a little fuel myself, and we could all use a little change. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that's living is only shooting stars break the mold. And all that's living is only shooting stars break the mold. Así, moito mellor, coriño, ben limpiño. Obsérvate cando durmes, mírate o despertar. Asno, pode ser que vas aquí, que se está a cantar? Non te fagas o interesante. Sabes que só faltan 60 días pro Nadal. Tes que ser bo. Teño que ser bo. Ah, sí. E ti tens que ser invisible. Anda, lisca de aquí, non me interesa nada. Nadal, ¿dónde nadar? ¡Asno! Só faltan 30 días pro Nadal, así que pones enorme verde Q en marcha. Hay que comprar noces, porque sin noces todo el mundo sabe que non hai turrón ni mazapán. Ai, agonda, xa dicen que non me interesan esas parvadas. Anda, lisca de aquí. Vale, vale, logo non me digas que non che dixen xa isto. Que contento estou, río sen parar. Que, xa tes todo preparado? Non, Non adornache la árbore, nin pendurache os calcetins, nin prendiche las luces, non, nin escolliche las noces. non, asno. Como queres que cho diga? Mete isto na dura cachola. Nesta lameira importanos un pataco, Nadal. Nadal branco? Que precioso, será o primeiro cos cativos. Non é maravilloso? Sí, que che parece? Fiona, creo que o que Non, asno, non estropea a sorpresa. Sorpresa? Encantan as sorpresas. Vou facer un biscoito. Bravo, eso gromorto, non si? Asno, non perdas o fío, agora volvo.
fai? Ah, empezara por aí, son experta nisto. Ben, acompaña. Teño xusto o que precises. E o tal para parvos que rematen. Está che todo aquí ben explicado. Primeiro, decorar a casa. Segundo, prender os confetis na chimenea. Terceiro, preparar a comida. E iso que é? Ah, cuarto, preparar a árbore de Nadal. Colocase dentro da casa? Sigamos. Oh, aquí está. Quinto, contar o conto de Nadal. Isto é o que se dice un Nadal perfecto para unha familia perfecta. Pois aquí está. Está todo moi ben explicadiño. É imposible facelo mal. Ajá, Teña. Buen Nadal. Non se preocupe. Teña, abur. Champaña. Non teño champaña. ¡Almendras! ¡Necesito almendras! ¿Pechado? ¿Cómo que pechado? Amor, ti? Fiona! Ese, mancache este. No, amor. No me nada. Que estás... estás adorando? Estou sorprendida. Eu non vou gostar. Este será o noso primeiro Nadal e quero que sexa perfecto. É maravilloso. Ten un xeito. É horrible. Asno! Como se atreven a confundir o teu tellado cun vertedoiro? Hai no que denunciar. Tes que mercar laciños, guirnaldas e o mellor, algún regalo de plástico. Asno, dios exactamente a que ves. Veña, mañá é noite boa, así que un detalliño para vos. Bon Nadal de Asno e familia. Oh, que bonito Asno. Moitísimas grazas por facernos esta breve e maravillosa visita, pero como podes observar, hai millóns de cousas que facer. É típico del deixalo todo pro final, pero ti tranquila porque eu son un experto no Nadal. Vai precisar os miños consellos, a miña axuda. Eu diría que o que queres ver é un Nadal tranquilo. É familia. Así que, un Nadal en familia. Sí, é o primeiro cos cativos. Entendín, Fiona, xa me decatei a primeira. Agora teño moito que facer, así que vou marchar. Chao, Asno. E bo Nadal. Grazas, bo Nadal. Arriba o riquito, vamos a Belén, cun bos churros e gofres talmen. Asno ten razón. Oxe, é noite boa, e non vai dar tempo a telo todo preparado. Este será o noso primeiro Nadal xuntos. Veña, vamos.
precisamos los contos de Nadal. Ben, era véspera de Nadal. En aquella casa, todos sus niños dormían. ¡El Remo Nadal! ¿Qué? Vimos traervos amor e compañía nesta noite máxica. Oh, no, hazlo no. Como ias pasar esta noite máxica sen a túa familia? ¡Hola a todos! ¡Hola a todos! ¡Hola! Boas festas. ¡Oh, qué grata sorpresa! ¡Grata! Ai, pensaba, é hora de poñerse a catro patas. Estou chea de felicidade. Como te atreves a pendurar a roupa sucia onde van os calcetines? Ah, no, non toques nada. Este lume tan mirrado, isto non sirve para nada. Por favor, cariño. Oye, ¡Esta era nuestra fea! ¿Me gusta ver desde arriba? ¿Dónde poñemos? No sé, ¿dónde cabe? Tengo la festa. Non creo que sea unha boa idea. Veña, anda. Non é tan malo. De acordo, xa sei que non se gustan as festas. Es que este non era nada que eu desexaba. Xa sei que non sei como ti querías. Mais, eles son os nosos amigos, dejadnos porque nos queren. Cantemos destinación. e unha tiña bebés? Bueno, será mellor que volva a casa. Que ainda temos a ter casa. Ti non ves? Tengo as ganas todas. Perdoa, perdoa. Que te teño que perdoar. Dóeme moito a barriga. Xa estou moito mellor. Unha barra de chocolate! Efe, amor. Hola, filliños. Queres que papá termine de contar o conto de Nadal? Sí, está ben. Era véspera de Nadal. Estás a contar a véspera de Nadal? Non, É o meu conto favorito, é o mellor conto de todos os contos, eu sei de medo. Veña, non, Manu, non, espera, vos. vinte tú comigo. Supón que eu debo contar o conto. Luz. Bueno. Era a véspera de Nadal. Eu pasei todo o día decorando a casa, incluído o alpendre. Perderse iso sería algo moi tráxico, así que vou vos contar algo máxico. No xardín, un gran desfile de animación alegra o corazón. Bolas de queixos gigantes e unha gran fonte de laranxada. No monte de Ambrosía, un elfo canta alegremente. Acróbatas dan saltos e brincos e celebran o día cunha danza moderna. E cando pensas que xa rematou, pola rúa aparece un desfile inesperado. Carrotas en prata e azul, dous bonecos de neve facendo malabares con bastóns máxicos, pavos reais e un polo xa non vai parar. E cando pensas que agora si rematou, un Papá Noel de gofre de máis de 2 metros de altura, cara
ilusión, rodea un coro que canta con devoción. Ai, gatutitas men. Na miña terra relatan un conto moi distinto sobre San Nicolás e non está feito de xulo. Este Santa ten estilo, é un tipo ten igual. Santa é un felino, xeitoso, latino e genial. Vestido con pele, Santa ten cara, vermella a bota e vermella a capa. ¡Olé! Por espada, un bastón de cangrexo e lapa, cinto de coiro e pano de seda. E unha borla moi mona colga de yo. Colléronme. Que vergoña máis grande. Olé! Bravo! Bravo a todo o mundo! Se marches agora, non colleres nadilla de tráfico. O vosso sorriso acaramelado. De onde eu veño, o Nadal é un pesadelo. Era a véspera de Nadal, e baixo as luces de Nadal estaba coa miña namorada nun carón. Estábamos no coche, e eu estaba allí gastándolle unha broma, contándolle unha historia de medo para asustala. De súpeto, escoitei un ruido, e cando prendín as luces do coche, un santa xigante achegouse a nós, e coa súa gran man agarrou a miña namorada e devorouna dunha dentada. Non, Susi! Esa é a barbada máis grande que escoitei nunca. Iso non foi o que pasou. E ti que saberás? Ben! Quero dicir isto ben claro. Tenmes máis que farto. Eu só quería nadar tranquilo coa miña familia. Precisamente por iso estamos todos aquí. Veña, vou rematar a miña historia. Non, Ana, non. Non me refería a iso. É para esa miña cadeira. Que é isto? Por que falas tan baixo? Asno, non chateos. Un libro. Heidlit! Ja? No, Heidlit! Oh, ja. Tranquilo. Está todo controlado. Ai, madre mía. O té está servido. ¡Fora! ¡Correde! ¡Todo el mundo! ¡Fora! ¡De miña casa! ¡Fora! ¡Malto! Ah, que forma máis bonitiña de tratar os teus convidados no Nadal. Se pensas que te vou facer un agasallo, estás moi equivocado. Ah, quero ter un agasallo? Sí? Pois diste de aquí xa mesmo. É o único que quero. Está ben, marcho, que teño que marchar. Marcha, lisca. Desexo che bo Nadal e rec. É unha merda para ti. Poderíamos ir a casa. Ja, temos moitas doces. Tal vez agora podíamos... Fiona, onde vas? Botaches a todos fora da casa. No Nadal. Bueno, iso non era Nadal, era un caos. Xa sei que non sei como ti querías. Es que eu o que quería era un Nadal tranquilo para min e a miña familia. Eles son a nosa familia. Somos de familia, iso. Que desgraza. Iso é un balborde insoportable. O día de Nadal é así. Certo, había moita xente. Certo, non sei como te querías. Fiona, prenderme o cu. Es rec. Non, eu tiña todo controlado. Estaba todo preparado ata que chegaron eles e abriron o meu Nadal. O teu Nadal? Quero dicir, o noso, ti máis ou menos.
O día de Nadal non se reduce en ti, eu ou os nenos. Non entendes, Shrek. Come. Non quiso pedirte disculpas. No, Fiona, espera. Entendo, porque é rectivo que se tan cruel e rosmón connosco. Intentábamos facer o que querías. De que falas? O que dixeches esta mañá. Ti e Rec queríades un Nadal familiar, grande, ruidoso, non si? Dixen que era o primeiro Nadal en familia. E así, son eu e o resto. Logo, se desmada un pouco. Sabes, Asno? Ninguén lle preguntou a Shrek o que quería realmente. Estou de acordo, Fiona. É que non fuches ningún anxo de Nadal. Non lembro preguntarte nada. Asno. Da ben, sinto, mais el Rec non tiña que ser tan... Tan... ¿qué? Obstinado, testán, cruel. Tal vez son todas esas cousas, mais son un ogro, non si? Está ben. Sinto que tomase desa mal que botase a miña casa. Se que tratades de axudar da vosa maneira insoportable. Ai, carai, non. É que le pesa o nacemento e non se lle pode facer nada. Es Rec. Está ben, está ben. Non debina enoxarme con vos. Desculpas aceptadas. Imos comer. Espera, espera. Aquí hai cousas que temos que aclarar. Que ocorre, Rec? Eu só quería un Nadal tranquilo ca miña familia, mais é que encontrame como a un peixe fora da auga. Este é o meu primeiro Nadal. Estás a dicir que nunca, nunca... E unha fome? Ningunha. Ai, que mágoa. Esta vez sí que me emocionaches. Dame unha aperta. Quieto, Asno. Vale, de acordo. Emocioname un pouco co Nadal, os agasallos, o turrón... Mais sempre se me esquece que o máis importante é estar xuntos, sinto. Sei, no, Asno. Eu sinto que todo acaba sen unha gran pelexa. Xefe, o Nadal celebrase. E punto. É que... Como me dicen, E turrón! E queixo! coa familia. A familia, familia. Sei que non o merezo, mas... A veces me volves un pouco tolo. E si, Asno, refírome a ti. Gustaríamos volver a casa e poder celebrar nada xuntos. Vale, sei que o merezo. Cheo! Como casedes? Quen foi non ten graza. Vamos, me apa. A última, xa non quero máis bandas. Sito, este é o meu sitio. Como nunca toca ni nada vos. Sobreciños de cerdo, ¿ya? Ya. ¿Iso ten graza, ya? Ya. Ben, boa noite. E verá, te pagar. Espera, tenos que contar un conto, non si? Conta, Shrek. Vale, vale. Non o necesito. Está ben. Era a noite de Nadal. En aquela casa ninguén se movía. Mentres, unha familia tocaba música mentres dormía. Con tanto adorno e tanto doce, aquela casa deprimía calquera ogro. Mais a quen chamar para cambiar? O malo, vil e atractivo ogro Noé. Hola, que tal? A súa barba rascou e dixo: esta casa é peor do que pensaba. Frotou a barriga e enrugou a cara e soltou tan gran arroto que aquela casa transformou. Logo disto, deulle a cada ouriño un biberón de auténtico zume de lameira e para mamá un bico e un auténtico pavo de Nadal. Unhas 3 horas a 220 grados ao forno. Logo disto,
metendo dedo na nariz, marchou pola chimenea feliz. E escoitouse na zorra dicir: fedorento, Nadal para todos é unha noite de mareo. Papai Noel! Bueno, boas noites, amores. Back out in